Estamos nas 7:32 minutos. Paula, faitías presentación porque moita xente eu me perdo. Hoxe temos festa aquí no estudo da cadena COPE. Temos connosco a 3 estudantes de ADE, como ti dicías na presentación, a María Baeza. Que tal, María? Hola. A Brais Maía. Hola, Brais. Hola, boas tardes. E a David Amancio. Boas tardes. Moi boas tardes. Festa o vindeiro mércores, festa de Paso de Ecuador. Sí, festa de Paso de Ecuador en Capitol a partir das 11. Logo, en canto remate a festa en Capitol, temos pase para Liberty para todos aqueles que adquiran a entrada de Capitol. Vai ser entón unha noite longa. A min xa se me quedan un pouco lonxe estes asuntos, a Paula non tanto. Como é isto dunha festa universitaria? Pois a festa que vamos a organizar é a segunda que organizamos este ano en Capitol, os de Paso de Ecuador de ADE Económicas. A que organizamos anteriormente foi a de prefin de ano, foi todo un éxito rotundo, por eso nos animou a facer esta segunda volta a festa. Neste caso a temática carnavais, polo tanto... Aquí disfrazado? Sí, podes ir disfrazado ou non. Mellor ir Podes disfrazado. non, tenes que obligar a xente a que vaya disfrazada. Ademais, haberá premios aos mellores disfraces tamén, premio individual, premio ao mellor disfraz por parellas, en grupo, grupo, os mellores disfraces en grupos. Tamén, sí. E que premios tedes pensado? Iso non se di todavía. Iso non se di. Por agora o premio forte que temos é un sorteo de un fin de semana a neve para ese é o premio forte que temos. A Asociación de San Isidro. Para o ano que ven sería xa ou ainda hai tempo de que sexa este ano? Ainda hai tempo de que sexa este ano, a Antes de finais de Semana marzo, Santa. sí. Máis cousas desta festa. Que teñen que facer as persoas que queiran asistir? Veña, María. María, que falou pouco. Pues estaremos vendiendo las entradas la semana que viene en distintas facultades, en Derecho, en Matemáticas y, por supuesto, en nuestra facultad, en ADE Económicas. Nestas cousas hai rivalidade entre facultades, por exemplo, a vos hai unha festa de Económicas e ADE, van sobre todo os de Económicas ou tedes xente de todas as facultades? Bueno, a verdade é que temos xente de todas as facultades, por máis xuntámonos todos, pero sí que hai unha certa competencia. Sempre hai competencia entre Económicas e Medicina ou con Farmacia. De feito, o mesmo día da nosa festa hai outra festa que ten lugar, creo que tamén en Liberty, pero de aí xuntámonos todos xa. Precio, quería preguntar, Paula. Sí, eu quería preguntar os prezos das entradas. Las entradas van a costar 5 euros. Bueno, está ben. 5 euros e incluen un pase gratis a Liberty despois, con un descuento de €1 na copa, e tamén temos, gracias aos nosos patrocinadores, 2x1 no Bar City, 2x1 tamén no Bar Abrente, e un desconto de 10% na perruquería Lois, aí en Santiago de Guayaquil. Sí. Canto podedes recadar con esta iniciativa? Mais ou menos, se tedes algunha estimación? Pois máis ou menos, según a estimación que temos da festa anterior que realizamos en decembro, en torno aos 2.400 euros. Ah, moi ben. Pois non está mal. Non, a verdade que non está nada mal, por eso repetimos, claro. Desde un punto de vista organizativo, como se fan estas cousas? Organizas a la Capitol, organizades vos, os camareros son da Capitol, son vosos, a música? Nós o que facemos, a música podes negociar, pero nós o que facemos principalmente é alquilar a sala, e logo nós xa nos organizamos de todo, facer as actuacións, os sorteos, vender as entradas, promoción. O único que fai Capitol é servir as copas, vigilar que a cousa este ben por ali, tranquila, xa está. Estades a metade de carreira, onde queredes ir de viaxe? Pois eso ainda... É complicado poñer Ainda a xente de acordo. Ainda non o temos decidido. Nós queríamos algo... Uns queríamos Cuba, como por exemplo eu, outros queren máis Punta Cana, pero bueno, algo son moi exótico. Cuba e Punta Cana de Paso de Ecuador son moi típicos. Sí, ademais ali xuntámonos tamén con facultades de todo o resto de España, tamén van, e bueno. Non pensaríades en Túnez, Túnez porque tamén é un típico destino ata aí típico. un par de semanas. Sí, pero está tal como está a cousa é un pouco complicado, sí. A verdade que, con todo isto de tamén a súa dos prezos e todo isto ya se vai ser máis caro, entón depende do que recaudemos, miramos un sitio ou outro. A Túnez, un país árabe, se queres sair un pouco do hotel, que é o que buscamos tamén, non estar encerrado solamente no hotel, é un pouco para ir pola noite de festa, non está tan ben. E cantas persoas vades ir? Pois de momento no actualmente Paso estamos 47 persoas. Sí, 47. Moi ben. Ningún rifirrafe entre vos, non sendo os destinos, que pode haber máis debate, todos estades coordinados. Sí, estamos máis ou menos coordinados, pero bueno, xa se sabe que cando se xunta moita xente sempre hai cambios de opinión, además, diferentes puntos normalmente de vista. se hacen dos viajes, uno más económico y otro caro, Punta Cana, Cuba. Porque falamos de que Paso de Ecuador de carreira, que xa están pola metade, pero cantos anos tedes?
Bue, que eso é unha cousa interesante, porque realmente xa estamos máis da metade da carreira, porque tivemos aí cousas con Boloña e todo isto. Claro. Realmente xa terminamos o ano que ven, algúns. Ah, moi ben. Entón temos 20, 21. Eu 20, personalmente. Yo 20 tamén. Eu 21 son un pouco máis vexo. Moi noviños son. Estades algúns a punto de rematar a carreira. Como vedes a situación económica? Bueno, sempre se pode ir a peor. Digo porque estudiades mellor. económicas. Bueno, a xente non fai moito caso aos economistas, entón é mellor xa non dicir Pasa o que nada. pasa. Uns poucos gobernan o cotarro todo. Pois festa na Sala Capitol a partir de que hora? O mércores que ven? Mércores día 2 a partir das 11 en Capitol ata as 2:30 máis ou menos, e logo continuamos en Liberty. Pois nada, que teñades moita sorte, moita xente, e iso a pasalo moi ben. E Pois abrimos moitas os gracias. micros tamén para que animedes a xente que está escoitando e que está dubidando si ir ou non ir, que se Sí van a que topar. esperamos a todo el mundo, que en diciembre fue un exitazo, a todo el mundo le gustó mucho y eso, que va a estar muy bien, que se anime la Buen gente. ambiente, fiesta, chicos y chicas guapas. ¿Qué se puede pedir? E majos, moi majos. María, Brais e David, gracias por estar connosco e moita sorte e que o pasedes moi ben na viaxe. E ide disfrazados vos, non? Sí, sí, claro, E claro. Non ides dicir de que aquí. No, Sorpresa. es sorpresa. Sorpresa, sorpresa. Sí. Pois nada, o mércores vindeiro. Sí. Sí. Boas tardes. Buenas tardes. Gracias. Buenas tardes.